contento, feliz de poder estar aquí uns anos máis, de poder disfrutar de estar no Celta, xa pois sexa en primeira división, e por que non, pois es pelexar por estar outra vez en Europa, que ao final pois esta competición que xogamos que nos fai moita ilusión, pois xa podamos volver e competir, non? Que é todo o que queremos. Case a miña primeira casa, non? Porque son moitos anos aquí, xa levo moitas cousas vividas e a verdade que estou feliz e ledo de poder continuar en este proxecto tan bonito que segue crecendo dende que eu estou aquí, pois o clube pois seguiu crecendo, non deixou de facer cousas boas e pois intentar estar outra vez de volta en Europa, que nos fai moita ilusión. Diría que non teño palabras, non? Creo que a xente dende que eu comecei a xogar aquí, dende que eu estou aquí, pois sempre me transmiteu o seu apoio, sempre me transmiteu a súa confianza, o que seguise traballando máis aínda se cabe. É verdade que creo que aínda que dé as gracias mil e unha veces non van a chegar para agradecer todo o seu apoio, todo o seu ánimo que me dan sempre, así que bueno, sí que lle quero dar as gracias e bueno, xalá pois os poida satisfacer pois xogando no campo e facendo o mellor posible para axudar o equipo, como dixen antes e reitérome, para poder estar en Europa a seguinte tempada, non?